Enonatur organiza en Taboada unha cata urbana de viños singulares elaborados na Ribeira Sacra. Para levala a cabo conta coa colaboración dos locais de hostalería da localidade. Será entre o 21 de decembro e o 13 de xaneiro cando os veciños e veciños de Taboada e visitantes de toda Galicia que se acheguen á localidade poderán gozar do Urban Tasting cos viños singulares do enólogo Roberto Regal. A idea é catar 11 viños distintos en 11 locais de hostalería da localidade. Trátase de viños exclusivos de pequena produción que se poden degustar a calquera hora do día de xeito coloquial e como un modo de relacionarse coa veciñanza. A cata urbana de viños de parcela inclúe os procedentes de fincas da zona de Taboada, Chantada e o Sabiñao, de cultivo sostible, biodinámico ou ecolóxico. Trátase de creacións da firma Enonatur, con sede precisamente en Friamonde, na Ribeira Taboadesa. A cuestión é que se trata de viños ás veces difíciles de atopar e a idea é que enófilos de toda Galicia teñan a posibilidade de probalos. O prezo estándar de viños como Lagar do Vento 2017, Mellor Ribeira Sacra Tinto Xove 2017, Gaela os Queixeiros, 2 veces Medalla de Ouro Gran Patrimonio, Nómad Fincas Carneiras 2015 da colección persoal do viñador italiano Giuseppe Gitto ou pezas da colección Neno da Ponte, entre outros, será de 2,60 euros. Enonatur e o sector hostaleiro de Taboada colaboran nesta proposta co fin de poñer en valor os recursos desta zona do rural galego.